século XIX, Santiago emigrou cara a Cuba cando tan solo tiña 16 anos. En 1950, Julio marchou para a Argentina con tan só 15 anos. Luis emigrou a Suiza cando tiña 26 anos, nos anos 70. A miña avoa Cándida emigrou a Inglaterra en 1970, á idade de 27 anos, regresando 15 anos despois. O meu tío avó José emigrou a Buenos Aires con 27 anos. A miña tía avoa Carmen emigrou a Argentina con 19 anos. O meu avó emigrou ao País Vasco en 1956 durante 6 anos. José emigrou a Barcelona en 1994 e despois de 22 anos voltou. Elisa emigrou a Suiza hai 8 anos, cando ela tiña 24 ata o presente. Olga emigrou a Mallorca no 2003 con 28 anos e na actualidade segue vivindo ali. O meu avó emigrou da Viguesa a Burela en 1980. Meu pai emigrou dende o Radeo ata Burela con seus pais á idade de 16 anos. Miña nai chegou de Senegal no ano 2015. Meu pai chegou de Venezuela en 2004 con 24 anos e non voltou. A miña irmá e o meu cuñado chegaron de Cabo Verde no ano 2006 e no ano 2010. A miña madrastra chegou de Cabo Verde no ano 2003 cando tiña 20 anos. A miña tía emigrou a Argentina por traballo e por falta de diñeiro, despois de casarse por poder co seu home. A familia de Karina emigrou a Francia polo franquismo e por causas económicas. A miña nai veio de Uruguai por falta de traballo e seguridade no seu país. Miña nai emigrou porque sabía que Perú non era un bo lugar para vivir a miña infancia. Miña tía Isabel emigrou a Madrid porque tiña un tío ali. Miña avoa Cándida tiña un curmán en Inglaterra, o que lles axudou a buscar traballo a ela e a meu avó. A viaxe de Lourdes ata Venezuela durou 2 semanas en barco. A viaxe de Manuel ata Suiza durou 20 horas en tren e ademais tivo que levar firmado un contrato de traballo. Miña tía enviaba dinheiro dende Sevilla ata Galicia para axudarlle á súa familia. Desde Burela, Bernardo ainda segue enviando diñeiro á súa familia en Perú. En España, miña nai enviaba dinheiro a Honduras para que eu pudiese ir. En Venezuela, Lourdes só se relacionaba cos emigrantes, principalmente os galegos. Cando chegou a Burela, a miña nai relacionábase sobre todo coa xente que viña de Cabo Verde. O cuñado de miña avoa en Suiza ia ás festas do centro galego, onde coñeceu a xente de distintas nacionalidades. En Burela, meu pai asistía ás festas da Asociación de Inmigrantes de Cabo Verde. Cando miña nai chegou de Francia, custoulle moito adaptarse ao idioma, á cultura, facer novos amigos. Cría que non encaixaba. A meu tío en Londres tratábano ben e nunca se sentiu realmente discriminado, pero de algunha maneira recordábanlle que non era dali. Miña bisaboa mantiña 2 vidas, unha en Francia e outra en Galiza, onde estaban os seus 3 fillos a cargo da súa avoa e aos que botaban moito de menos. Xoán emigrou a Berlín e extraña a xente de aquí, o cheiro das algas e o vento de Nordés. En galego dice Mouriña, en caboverán dice Souben. A pesar dos comentarios despectivos, toda a familia se integrou moi ben entre os venezolanos e o resto de galegos. Os meus tíos avós, na súa experiencia de emigración a Suiza, integráronse moi ben e nunca se sentiron discriminados. En Suiza, o cuñado de miña avoa adaptouse perfectamente, aínda que había xente que non miraba con bo ollo aos inmigrantes. Éder opina que tivo unha boa acollida en Burela, pero que na actualidade a integración da comunidade caboverdiana non é total. Pepe decidiu retornar porque non consideraba Venezuela un país para vivir, e menos para educar aos fillos. A miña nai gustaría volver a Cabo Verde